Javi Rangel e Lechus non seguirán o noia Portos Apostoli a vindeira campaña. O cadro noia segue traballando na planificación para o seu debut na primeira división nacional de fútbol sala. A directiva do noia Portos Apostoli continúa traballando de forma intensa na estrutura do que será o cadro que disputa a primeira división. Así, ainda que polo de agora só anunciou a renovación de Marlon Velasco e a de Edu tamén se están desprendendo de algúns xogadores. É o caso de Javi Rangel e Chus, Por un lado, Javi Rangel non defenderá a próxima tempada a camiseta ou noia Portos Apostol Futsal. O A, Peche de Mataró e o Conxunto Branco pechan a súa vinculación despois de dúas tempadas nas que o equipo progresou excesivamente ata alcanzar o ascenso a primeira o pasado mes de marzo. Rangel, que enxegou a noia procedente do Bisontes Castellón no verán de 2020, levantou como noies o trofeo campeón da segunda división e a 30 Copa de Galicia, ademais de ser tamén partícipe do persoal que logrou as primeiras clasificacións a un playoff de ascenso a primeira e a unha final da Copa Galicia na tempada 2021. Nas súas estatísticas individuais destacan 17 goles e 23 asistencias repartidos entre os dous cursos e nas tres competicións oficiais. Así mesmo, Chuse e Unoia Portos Apostoli separan tamén a súa relación despois dunha tempada de unión concretada co ascenso a primeira e o triunfo na Copa de Galicia. Desde o club desecharon ambos jogadores a mellor das sortes, tanto no seu futuro persoal como profesional, e agradecen os servizos prestados durante a súa estancia en Noia.